Bueno, bons días a todos, a todas. Celebramos este pleno de presupuestos ahora. Era para celebrar o anterior, pero realmente estábamos celebrando os presupuestos, faltaban aí pois 4 axustes que había que facer en función pois das subvencións e de cousas que estaban pendientes, e no outro pleno non tiñamos tampouco material para pôr, e quixemos facer pois este pleno e puxémolo como pleno ordinario para que os portavoces da oposición teñan tamén dereito a facer preguntas e comentar a parte, porque nun pleno, como sabedes, extraordinario non hai ruegos e preguntas. Bueno, sin máis, pasamos a punto número 1 do orden do día, ata anterior. Ata anterior. Antonio, tú presentaste un escrito e te se contestará ese escrito. Te estoy diciendo a la secretaria que conste en acta. ¿No lo quiere poner? Pues pones en el acta. Pues pones en el acta que tú no lo quieres poner. Antonio, ya está. tú presentaste un escrito y te se va a contestar al escrito, no te quepa la menor duda. Por lo tanto, lo que tú estás hablando no es lugar de este pleno. No tienes la palabra, Antonio. Vale. Si no, hemos empezado. Empezamos, punto número 1, ata anterior. No puede haber atas anteriores porque el pleno no es ordinario, es extraordinario. ¿Alguna alegación? Acta anterior. Que conste en acta lo que estoy diciendo. No interrumpas el pleno, no interrumpas el pleno. Este es un pleno ordinario. No puede ¿vale? ser. Venga. Estás cometiendo un delito. Bueno, pues tú tienes todo derecho cuando te se conteste. Te dije que cuando se te conteste a tu escrito que se va a contestar, haz lo que tú creas conveniente. Se acabó. No tienes la palabra. No tienes la palabra. A alegación é de sempre que non me parece normal que votedes 3 meses para nos mandar a acta do pleno anterior. Xa falamos repetidas ocasións de que un plazo dunha semana ou 15 días desde que se fai o pleno sería un plazo máis que suficiente para redactar a acta e mandárnosla, non 3 meses despois. Por demais, nada de dicir. Vale, bueno, pues... Eso, ahora la grabación es como si fuera el acta. Eso ahora ya se acaba. Ahora, pero es esta la primera. Sí, lo llevamos diciendo antes. No, ya, pero eso a partir de ahora no va a pasar, porque el acta en papel ahora tiene un contenido mínimo, pero va a haber la grabación. Ahora vais a pasar a grabación. Creo que é o mellor. Vale. Ninguna outra alegación, pasamos ao segundo punto do orden do día, a aprobación dos orzamentos para 2025. Bueno, un ano máis podemos estar contentos todos, porque o que interesa moito aos nosos veciños é que os seus impostos, digamos, os impostos directos que pagan os veciños, por sigan congelados. Por sigan congelados. No interrumpas si no tengo que echarte del pleno. Te estoy diciendo que lo ponga en acta. Te llamo al orden la primera vez, ¿vale? Te estoy diciendo que lo ponga en acta. Vale. Como no tengo derecho a decirte que lo ponga en acta. Que bueno, que un ano máis, pois, os impostos directos que pagan os veciños están congelados. Creo que teño por aquí, tú creo que xa tes, Marcos, teño por aquí a relación, que, bueno, collín hasta o 2012, pero podíamos coller máis para atrás. Do que son os impostos directos, no 2012 eran 246.000, no 2013 254, bueno, foron subindo hasta 302, subo IPC, subo algunha casa que se fixo nova, pero como vedes é unha congelación total dos impostos, non? Eso é bo, pero tamén é certo de que isto é como unha casa. Cando hai máis gastos que ingresos, produce un déficit, que non cabe duda. Este ano, pois para evitar pois ese déficit, o que nos fixemos é pois unha das partidas máis importantes que ten o Concello, que é a electricidade, a partida de electricidade, disminuíla pois con energías limpias, que son as placas fotovoltaicas. Entonces temos varios proxectos que vos direi máis ou menos por aquí teño a folla, e que están varios proxectos
como é pois no pabellón da Belenda, que xa se fixo, non? Con 40 kilovatios, na nave do Concello con 100 kilovatios, neste edificio do Concello, máis na vivenda comunitaria con outros 60 kilovatios, e tamén pois, o envoltorio de eficiencia enerxética no que é pois, a biblioteca e o tanatorio aquí en Carballeda. Mais logo que xa se fixo tamén que no Colegio Público de Carballeda, non? Eso, lóxicamente, vai baixar a factura da luz, porque o que produces ali vai te descontar a Fenosa depois do que tú pagas, co cual equilibramos un pouco pois ese déficit digamos, en non cobrar ou non actualizar os impostos. Simplemente, quero dicirlo, o valor catastral dos bienes están sin revalorizar, porque cada tempo o Concello pode dicirlle a catastro que yo revalorice, se yo pon ao precio actual, eso subiría xa unha barbaridade, 600.000 euros, o doble, non? Pero dou un dato, que salía fai pouco nun periódico gallego, neste caso no Faro de Vigo, que o imposto por habitante dos concellos gallegos era aproximadamente 580 ou sobre 600.000 euros. E aquí o imposto por habitante son 240. Si seguíramos o mismo dos demais concellos gallegos, estaríamos falando en vez de 300.000, de 700 e pico mil. Bueno, pois eso creo que todos nós estaremos contentos de poder chegar ao día de hoxe cos impostos congelados. Dito isto, quero tamén dicir que hai que reflexalo, o que pagan os veciños que representa sobre o noso presuposto actual? Pois un 13% é o que representa. Se sumamos o que paga a Xunta e o que paga o Estado, o que paga a Xunta son 306.000 euros, o que paga o Estado 158.000 euros, en total 464.000 euros, non? Pois isto representaría un 32% do presupuesto. Se ora, ademais, sumamos os gastos pois que nos pagan os residentes na vivenda, o de 10.000 euros de Fenosa, outro tipo de gastos que en total suman 370.000 euros, non? E restamos do que é o presupuesto, estaríamos falando do 52% do presupuesto, que daría 1.224.793 euros, que serían as subvencións, o resto son subvencións. Ese 52%, non? Porque o total sumaría de que nos ingresamos 1.138.000. Bueno, pois creo que estaremos todos contentos de que, ao final, pois, a través tamén das subvencións, podamos facer pois, un montón de cousas. Dentro deso, qual é a nosa prioridade de fai tempo, e creo que tamén a vosa, Marcos? Pois é o gasto social. O gasto social... Por qué? Porque estamos nun concello en donde poñamos o corte. Se pomos jubilados ou se pomos a 60 anos, estamos falando do 60% de xente maior. E nós, a xente maior, temos que darlle calidade de vida, temos que darlle un envellecemento saludable, porque é a única forma que non vayan a unha residencia, que non vayan onde un fillo, que non vayan onde unha filla, e que se queden aquí. Porque se se queden aquí e temos que atendelas, ven na residencia, ven no centro, na vivenda comunitaria, ven no centro social ahora, todo eso genera empleo. E genera empleo que se pode sumar, que son uns 90 e pico empleos, non? E podemos seguir, porque se ese empleo é para xente nova, co cual estamos, e sobre todo para mulleres, co que estamos consolidando, pois que esta xente viva aquí, crea a súa familia, e logo, pois, vai aumentando. Pois ese gasto social vai nada menos que eu teño que casi a 800.000 euros, que ven sendo como era ano pasado. Bueno, ano pasado era un pouquiño menos, o 43% do orzamento empléase en gasto social. Do total do gasto corrente, se miramos eso, é o 58%, porque o gasto corrente é 1.573.000, non? Pero
Que é o que pon o Concello deso? Pois o porcentaje que pon subvencións para estas inversións son casi 500, non son casi, son 582.000 euros. Por lo tanto, o Concello único que pon aquí son 207.96.000 euros. Porcentaje sobre o total, o 8,75%. Entonces, estamos contentos porque a través desas subvencións da dependencia, do CIN, de moitas máis que nos dan para facer todas estas cousas, o Concello non pon tantos cartos. Outro gasto importante que temos aquí pois é tamén no que é o personal. Nós en personal gasto en personal 1.068.000 euros, non? Do cual sería un porcentaje sobre o total do 45,2%, do cual que as subvencións, o único que pon o Concello son 253.000 euros, que fan un 10,7% do personal, non? Porque todo ese personal, para facer todas esas cousas, tamén vai subvencionado, non? Que teño que dicir tamén? Que todo isto, como o que facemos cas energías limpias, que diminuímos o costo, o que facemos tamén, que non está neste presupuesto, pero que vos lo adianto, non? Que é tamén no tema do saneamento, nese tema tamén que é importante. Bueno, pois a Confederación Hidrográfica acábanos de conceder 500.000 euros, pero que iso non se pode meter en presupuestos porque sobra paga a Confederación. E non lo fai xustamente en agradecemento a que un Concello do Rural somos pioneiros no que é, digamos, controlando o saneamento, non? Prueba delo é que cando o ano pasado ve un ano seco, a nosa depuradora de aguas residuales vertía máis agua ao regato Maquiáns que levaba ao regato Maquiáns, e facían analíticas, non digo diarias, pero de cada pouco, e todas resultaban ben, porque é unha depuradora boa. Había o tema de Villar de Condes, que se puxo unha nova depuradora, ora hai defectos tamén que se van corregir con eses 500.000 euros, o cual, bueno, pois é outra subvención importante. Que ademais vai na Agenda Local 2030 marcando os obxectivos. En esta Agenda Local 2030, que se ofreceu a todos os ayuntamientos de aquí da provincia, con unha subvención que tiña a Diputación do Estado, só participaron 17 ayuntamientos, entre eles o noso. E o día de hoxe, na Xenda Local 2030, un dos ayuntamientos máis avanzados cumplindo a xenda é xustamente Carballeda de Avia, non? Entón, estes presupuestos tamén van enfocados tamén pois a cumplir tamén ca Xenda 2030. Bueno, sin máis, podíamos entender, pero como tende xa desarrollado aí o presupuesto, non fai falta que leo aí absolutamente nada. Acabado isto, Antonio tiene la palabra. Lo primero, me parece vergonzoso que la secretaria no quiera poner en el acta lo que se quisiera. Cuando se le dice que lo ponga por escrito a todo eso, la normativa legal. No entres en el curso. No, le digo que por escrito se le harán las aclaraciones. Por favor, déjame hablar. Aquí, muchas veces, en muchos plenos, estamos todos de testigos. Todos de testigos. Este alcalde, ¿cuántas veces me dijo que podía venir 3 días antes aquí, que se me enseñaba la documentación y se me explicaba? Muchas, ¿verdad? ¿Estamos todos de acuerdo? Muchas se me dijo. Pues yo he venido aquí y no se me ha entregado ni la documentación ni se me ha explicado nada. Se me dijo que se me mandaba por correo electrónico. ¿De acuerdo? Ese es el alcalde que aquí tenéis. Vale. Unos presupuestos no se van a cumplir. No los cumpliste el año pasado, los vas a cumplir ahora. ¿Vuelves a meter un tractor? ¿Dónde está el tractor del año pasado? Aquí no está. Aquí no está. Aquí se hizo un tractor. ¿Cómo es esto? Esto fue un copia y pega de los presupuestos del año pasado. Una documentación que no está numerada. ¿Cómo podéis mandar una documentación que no está numerada? ¿Faltan páginas aquí? Sí, no. Faltan.
que no tiene que estar numerado. Yo no sé nada, no me digas nada que estoy hablando yo. Dan las aclaraciones. Yo esto no te lo voy a aprobar, ¿vale? Por hacer malas cosas, simplemente por hacer malas cosas. Tú me dijiste muchas veces, Antonio, tienes 3 días para venir aquí, se te enseña la documentación, se te explica. No has cumplido. Es un soporte informe. Y cuando a él se la estabas enseñando y explicando. Eso no lo olvides. No tengo nada más que decir. Vale, Antonio, te se contestará por escrito detalladamente todo lo que tú planteaste aquí. Vale. Marcos, tienes la palabra. Bos días. Bueno, preséntanos aquí un orzamento de casi 2,5 millóns de euros. As nosas inquietudes e as nosas peticións siguen sin atendelas. Todos os anos estamos coa mesma canción. Todos os anos queres que chos apoyemos, que che votemos a favor. Todos os anos che dicimos que nos teñas en conta para facer unha negociación previa. Facer unha negociación previa non é aplazar un pleno 2 meses, e facer unha negociación previa non é chamarme 2 días antes do pleno para que che digas iguana. Estou de acordo que o gasto social, pois, ao facer malas cousas, é a parte máis importante do orzamento, porque levamos 25 anos botando a xente fora daqui. En 25 anos baixamos o censo ao 50%. En 25 anos temos o récord de ter máis dun 60% de población con máis de 60 anos. Entonces, agora, evidentemente, xa que lle debemos todos os nosos maiores, e é o único que nos queda, pois o diñeiro e os impostos dos nosos veciños temos que gastar ou invertir en que non lle falte de nada como ten que ser, que o merecen. Que pasa? Que iso non debía ir riñido co futuro e con novas oportunidades que deberíamos de ter, porque non nos podemos esquecer de que estamos no corazón do Ribeiro e non chegamos hoxe nin a 50 hectáreas de viñedo en produción, tiñamos 8 ou 10 canteiras que por unhas razóns ou por outras foron cerrando, que ben sabemos que poucas quedan. Temos as empresas de Porta Prado que por unhas razóns ou por outras siguen no limbo, siguen sin estar dentro da lei, 20 anos despois. Seguimos sin facer as infraestructuras necesarias que levamos reclamando aquí ano tras ano, como sería facer a carretera desde Fiscás a Porta Prado, ensanchala hasta a Ponte Vilariño para que non anden os camións por o medio do núcleo urbano. A senda peonil que empezaches a facer na costeira é unha reclamación nosa dos últimos anos, que che pedimos que se fixera en todos os núcleos de población polos que pasa a estrada. En principio non vai ser así, por o cal nós non podemos estar de acordo con eso. E despois deberíase de facer pois unha inversión en promover a vivienda e postos de traballo, promover o deporte. Temos falado moitas veces de que a pista deportiva do colexio podía ter un acceso externo, que a xente, todos os rapaces do noso concello tuveran pois unha acreditación electrónica para poder entrar e salir. En todo momento sabes quen é o responsable, quen está dentro, quen está fora, quen deixa a porta aberta, quen rompe as cousas. Iso non é excusa. Igual que o pedimos para o pabellón de Abelenda, e se fixo a reforma, e non se puxo ese mecanismo. Entón, se facemos o pabellón e sigue cerrado, pois xa non sei que será peor. Outra reclamación que temos dos últimos anos, de sempre, desde que estou aquí, foi o Priorato de Beiro. Podía ser un revulsivo turístico, de postos de traballo de calidade, que nos puñía en valor a nivel internacional, porque o edificio o merece, é o vale, puidose comprar, puidose chegar a algún tipo de acordo cos anteriores propietarios, non se fixo nada. Ora comprou unha empresa ou unha persona particular que nada fai. Falamos do peligro que ten, de que pode caer a bóveda. Se cae a bóveda, o único que nos quedan ali son un montón de pedras que ainda quedarán estorbando, como pasa coas que hai na Veiga e nos outros sitios. Entonces, se o futuro deste concello é a demolición, pois eu non vou votar a favor. Entre outras cousas, sabedes que eu veño aquí sempre cun plan constructivo e unha oposición constructiva, pero hai certas cousas que non podemos estar vindo aquí
cada vez a menos, cada vez a menos e cada vez a menos. Entonces, no tema do colexio, sabemos que temos os ciclos con pinzas, comprometémonos o ano pasado a aumentar a matriculación de escolares, ainda perdemos 3 que estaban en edade escolar e se foron do noso centro sin acabar os seus estudios aquí, o cal non axuda a que nos sigan apoiando e mantendo o número de profesores. Comprometémonos a facer algo ao respecto, non facemos nada, aquí non vexo ninguna partida orzamentaria de ningún tipo para, non sei, para catar novos alumnos. Temos o 30% de rapaces en edade escolar residentes no Concello que non van ao noso colegio. O sea, xa non é solo que non fagamos nada por catar alumnos de BEADE, por exemplo, que ten nenos e non ten centro, senón que non facemos o suficiente para que sexa un centro atractivo por mesmos veciños nosos. Entonces, non é mesmo estar nunha matriculación de 36 ou 37 que estar en 50. O futuro do noso colegio sería outro. Entonces, estou de acordo que hai que cuidar aos nosos maiores e que les o merecen todo, pero o que está claro é que o futuro dun pueblo ten que estar na xente nova e nos puestos de traballo. Sí. Gracias. Vamos a ver. A despoblación, Marcos, a despoblación, eso é en todos os concellos. Mira, se colles os datos da comarca do Ribeiro, verás que tú que dices que caeron todos os concellos. Non Carballeda de Carballeda, caeu como os demais, incluso menos, porque Celle xa está por debaixo dos 1000, BEADE con 300, Castrelo que chegou a ter 5.000 e pico habitantes ten agora 1.300, 1.200, eso é todo, porque eso é a despoblación do rural. Por eso nós intentamos loitar contra esa despoblación, generando empleo, falando, non che vou repetir o que dixen antes, non? Camiños e cousas desas, nós claro que estamos facendo o plan marco, temos o empeamos, pero claro, nos damos prioridade primeiro se hai unha viña nese sitio ou hai unha terra traballada, pois damoslle prioridade para que poda ir ali, para que non abandone, porque hoxe está prácticamente todo abandonado. Hai un dato moi clariño. As levadas era unha competencia dos veciños. Os veciños reuníanse pouco antes de empezar a cosechar o fruto, a labrar, para limpar esas levadas. E iban 20, 15 personas, todos ca súa sacha, limpaban. Hoxe non van. Entón acuden ao Concello porque solamente nesa levada hai 2 personas que teñen ali unha finquiña. E ten que ser o Concello agora tamén o que lle limpa as levadas, senón non teñen. Ocorre na Belenda, ocorre aquí en Carballeda, en todos os sitios, non? Por que? Porque a xente maior deixou de traballar porque ten a súa edad, porque non ten a salud, e logo a xente nova ten outras que hacer, marchou, e polo tanto non ven a traballar aquí a terra, non? No tema do pabellón da Belenda, tú como nós tiñamos a teima de que aquilo había que arreglalo, conseguimos facer un novo vestuarios que son modelo, porlle agora incluso calefacción, unha nova estrutura tanto do pabellón nas paredes, que xa era a segunda vez que caían, que aquel bloque non aguantaban os ventos que ali son fuertes, agora teñen unhas placas enormes de cemento, e a prueba delo que estes últimos temporales aguantouse perfectamente. Eu che dicía outro día que agora temos que darlle utilidade a ese pabellón, que con este presupuesto, porque as partidas podense algunhas ir dun sitio a outro, que así o permite a lei, pois ter digamos, non un entrenador, senón unha persona que xunte xente, que faga deporte, que teña actividades deportivas, non? Que había en avión esa persona e facía moito por a xente ali, incluso iba xente aquí de Carballeda, non? No tema do colegio, mira, no tema do colegio nos é unha prioridade desde sempre, non da hora. E nós, se tú miras o que teñen os demais concellos limítrofes como nós, verás que nós estamos aí na mesma línea. É dicir, que non hai diferencias, ao contrario, Carballeda sempre tuvo máis alumnos que outros concellos aquí do Ribeiro, bastante máis, non? Por que? Porque nós no Concilia hai moitas actividades que hai, que van cuartos aí, pero bastantes, non? Ora, se non chegan, habrá que apoialos con outro, como fixemos agora
para limpar, para pôr o pabellón do colegio, pintalo, facer todas estas cosas. Bueno, pois no plan que temos da Diputación, que se chama Plan Único, permítenos coller, digamos, dice plan de 165.000 euros, creo que é, bueno, pois para gasto corriente ou para obras, e nós metimos aí, pois, obras tamén do propio colegio, e o estamos facendo. E o colegio de Carballeda, se preguntas a maestro do outro lado, é un colegio en conservación do mellorciño, é un colegio que todo o mundo desea vir para cá, porque é un colegio cómodo, llevará moito máis que as reformas últimas que se lle deron, e si seguirán facendo. Cos rapaces que hai aquí, eso que tú me dices, xa o fixen eu, e falei personalmente carnais, pero por razón A ou por razón B non queren. Eu non lle podo impor a unha nai que traiga aquí o rapaz se non quere, eso é indiscutible. Pero eu personalmente falei, dixe, oye, qual é, se nós ora estamos, porque podemos perder un profesor, e non sei que, e estamos ben, qual é o problema e tal? Bueno, pois me daban razóns, pero ao final non o traían. Pero non é de agora, é de sempre, non? É como agora, hai xente que en vez de vir ao médico aquí, pois vai a Ribadavia. Me podía comprendelo porque antes, oye, pois ao mellor non lle gustaba médico o Juan, pero ahora hai dúas médicas extraordinarias, non? Por que van a Ribadavia? Porque tú sabes perfectamente que todo vai por número de cartillas. Se nós baixamos dunhas cartillas non temos dúas médicas, temos unha e punto, entendes? Entonces, cual é a razón? Pois eso tamén, non é o mismo ter dúas médicas que ter unha, con un centro precioso que temos aquí, non? No Priorato de Beiro, témoslo falado 1000 veces. Mira, os meus concejales no grupo, o outro día, puñanme aí precisamente que estábamos hasta narices do arquitecto que non fixera ese informe. Eu te expliquei. É dicir, o tío chegou aquí con un proxecto que iba a facer un hotel de 10 plazas, non sei que, eu non o conocía. Home, creouse nel, forzamos a Iglesia a que lle vendese, porque a Iglesia quería venderlle cunha condición de que lle deixase ali onde o que fixera para facer catecismo, non? Eso non é de recibo. Bueno, hubo dous proxectos, un de Villar Mir, na época de Fraga, no último goberno de Fraga, que era facer un hotel como era debido, pero logo depois Fraga pois perdeu a xunta e o Villar Mir deixou o proxecto, que ainda debe andar por aí no archivo do Concello, o proxecto ese, sempre defende, e obligou este Concello de Carballeda a facer a carretera que antes non había entre Beiro e Verán, había un camiño de carro. E fixemos a carretera que estábamos convencidos porque nos puxo o que levaba o proxecto de Villarmir esa condición para conectar o balneario justamente co hotel, pero non foi así. Depois veo bueno, convencidos de que isto era así, pero pasaba o tempo hasta que o tío chegou unha vez e dixo, no, yo vou a hacer un proxecto para hacer aquí unha habitación e aquí non sei que. No, primeiro que eso non o consiente patrimonio, e segundo, que non é suficiente que tú me pongas aí un tejadito para tapar la bóveda, que tampouco lo consiente patrimonio. Tuvo dúas ofertas de compra de eso, unha de Adolfo Domínguez, porque quería facer aí a bodega, tamén como un bodega de representación dos viñedos que ten aí comprados aquí, e veu a gerente aquí, che podo por personas que estuveron nesa reunión, e non le quiso vender, e pagaba o doble do que il pagou, e non quiso. Entonces, ao final, conclusión, eu preguntei, e dixeronme, mira, a conclusión é que eso está catalogado e a bóveda esa é extraordinaria, como tú ben dices. Entonces, con este tío, tenemos problema que se caiga. Hai que hacer un informe de patrimonio, dándole a él, le dan un plazo que o edifica, ou se non, tú entonces podes expropiar. E iso que estamos facendo. A Manuel dixémoslo, están aquí os concejales, non unha vez, 20 veces. E a semana pasada, no grupo que temos nós, mandaronme eles por escrito queixándose do tema de Manuel por eso. É certo algo que tú me dices, eu son o responsable e, por tanto, se a persona non cumpla, terei que votala. Ese é de sencillo, pero que estamos moi de acordo en que temos aí unha joia e a que hai que recuperala. Eso sin duda. Bueno, sin máis, damos ya a palabra ao portavoz. Luis, o micrófono.
Bos días. Pois nada, simplemente comentar, como xa fixo alusión o alcalde, que os orzamentos estos van en consonancia cos obxectivos de desenvolvemento sostible da Axenda Local 2030. Estes orzamentos planifican o desenvolvemento sostible, aportando o cambio necesario para coordinar e integrar políticas sectoriais que reforcen a cidadanía local, sendo beneficiosas para os actuais e futuros habitantes do concello. Entre eles están auga limpia e saneamento, fontes de enerxía limpas, entre as que se inclúen pois a instalación de... Ben? Vale. As instalacións de placas solares do pabillón da Belenda de 40 kW, a da nave próximamente de 100 kW, a do coberto do Concello e a vivenda comunitaria que alcanzará uns 60 kW. Entre todos estes proxectos que vos acabo de mencionar, iríamos en unha inversión de 317.000 euros, dos que o Concello aporta únicamente 90.500. Outros puntos serían promover a rehabilitación de vivendas e regeneración urbana, centro de traballo para emprendedores coworking, cociña comunitaria, programa de prevención e envellecemento activo da dependencia, promoción da vida saudable, as actividades melloran a calidade da vida e atrasan a dependencia, obviamente. Centro social, vivenda comunitaria, recuperación do monte, básicamente. E son todos eso, en consonancia cos puntos e proxectos que se recollen na Axenda 2030. De nada máis. Bueno, por nada, gracias, Suso. Nada, rematar dándolle as gracias, digamos, a Badal Novas por vir gravar aquí, non? Non acabamos. Non acabamos. Non acabamos. No, pero para cerrar o punto este. Dándolle as gracias tamén eles que non lle din ao principio, non? Xa dixo a secretaria que agora isto sirve de acta, co cual tamén deulle a Marcos o que me dicía ao principio de que o tema das actas, non? No tema do trator, a Diputación cerrou xa este ano e xustamente fixo corte no número 12 e nós estamos no 14. Quere dicir que po ano 100% tenemos el trator. Vale? Pois nós estamos no 14 e ela cerrou no 12. De acordo? E agora, sin máis, pasamos ao seguinte punto. Por supuesto. A verdade. Entonces, sometemos a votación o tema do primer punto do orden do día, os presupuestos. Votos a favor. O primeiro punto é o acta anterior. Votos en contra. 3. Moitas gracias. 3 votos en contra e 5 a favor. Ahora sí que pasamos. A convocatoria tengo por aquí. Aquí está, Marta. Moción de xestión pública anuncio lectura. Bueno, isto é unha moción que xa ven de atrás, non? En donde aquí pois coincidían nesta pois o Partido Popular, o PSOE, o Bloque, en Marea, a DO do Jácome, todos coincidían en que piden un centro de discapacidade na provincia de Ourense, porque é a única provincia que non ten, xustamente para aquela xente que ten problemas, pois non ten que levar pois os nenos e as nenas pois a outra provincia ou fora do que é a nosa, non? Entonces piden que se faga o antes posible, como se prometeu, pero o día de hoxe non está feito. Aprobamos a moción? Eu non sei se... Vale, votos a favor? Vale, 8 votos a favor e 1 en contra. 7 por falta uno. Falta Anabel, son 7 a favor. 7 a favor y 1 en contra. Vale. El siguiente punto del orden del día, dar cuenta de resoluciones de la alcaldía. Adjudicación del contrato de servicios de redacción de proyecto y dirección de obra de la rehabilitación de edificación en ruinas para centro social multiusos en Muimenta,
a Estudio M41 Sociedad Limitada por importe de 31.291,92. Aprobación de la cuenta justificativa de la subvención concedida para la planta potabilizadora de Abelenda, resolución de incidencias de funcionamiento por importe de 17.766. Aprobación del Plan de Seguridad y Salud de la obra de reconstrucción de edificación para alojamiento público temporal. Aprobación de la cuenta justificativa de la subvención concedida para la obra bacheado y doble riego de la estrada de subida a la iglesia por importe de 4.500. Resolución de la alcaldía por la que se acuerda aprobar la oferta de empleo público para un operario de servicios múltiples, personal laboral fijo. Resolución de la alcaldía por la que se otorga un poder a favor de la letrada María Jesús Castro Batán para representar al ayuntamiento en una demanda en el juzgado de lo social. ¿Demanda de qué? Una demanda de un trabajador, es que son datos personales en el juzgado de lo social. Si es de un trabajador, si es de una empresa, lo que sea. Dice lo que es. Aprobación de la certificación de obra de mantenimiento y mejora de caminos en San Esteban y Abelenda. Resolución de la alcaldía por la que se acuerda la adquisición de un inmueble situado en Muimenta por importe de 15.000 euros. Resolución de la alcaldía por la que se aprueba el convenio, la propuesta de convenio con la Confederación Hidrográfica del Miño-Sil para obras de saneamiento y mejora de saneamiento y depuración por importe total de 525.000. Resolución por la que se aprueba participar en dicho convenio. Resolución de la alcaldía por la que se aprueba la cuenta justificativa de la subvención concedida por Agadir para desarrollo de la aldea modelo por importe de 44.728.000, que incluye la adquisición de fincas y convenio con la Fundación RIA. Resolución de la alcaldía por la que se aprueba la cuenta justificativa de la subvención concedida para el plan piloto de comunidades energéticas por importe de 5.000 euros. Muy bien. Pasamos entonces al quinto punto del orden del día, ruegos y preguntas. Antonio. No voy a hacer ni ruegos ni preguntas, porque esto no es un pleno ordinario. Vale. Marcos. Bueno, pois estamos en decembro, creo que xa foi plazo máis que suficiente para acabar os desbroces. Certos están sin facer. No último pleno tivemos aquí unha trifurca, máis ou menos debeu servir para que te olvidaras de facer o que quedaba. Respecto aos camiños naturales, non sei se tendes pensado facer algo, porque levamos anos dicindo que necesitan un mantenimiento xa urxente. Hai cousas rotas, hai algún que lle faltan tellas, que lle faltan portas, aos muiños. Ali en Abelenda, onde está a área recreativa, o río levou, arrastrou e levou material, quedou unha mesa daquela área recreativa no aire, está un banco e unha pata da mesa 2 metros no aire está sin ballar, pode causar un accidente. Despois, sobre o que falamos nos presupostos, que ven sendo todo máis ou menos máis de lo mismo. A deixadez e a falta de previsión. Se tendes pensado cambiar de política no ano que ven. Gracias, Marcos.
Dos desbroces, despois, digache Dani, nos camiños naturales, claro que sí, son prioritarios, estamos nelo, e todo o que tú dices aí, que hai muños sin tellas, que hai todo eso, estamos ahora esperando, que é unha das cousas que lle metemos ao obradoiro que vamos facer da albañilería, xustamente todo eso vai no preparar pois, os alumnos do propio obradoiro, por eso estábamos esperando que se puxese en marcha, que por o que eu sei vai se pôr en marcha logo, está a punto de porse en marcha, non? E unha das misións pois, son as aceras, son fontes públicas que temos, pois son a ruta esta, sobre todo, pois os muiños onde o temporal, pois con outellas, todo o que me dices eso vais a facer. E que sepas que os camiños naturales é unha das prioridades que ten este Concello. Por qué? Porque o visita moita xente, porque traemos a xente, porque son camiños naturales moi bons, porque pasan por sitios estupendos, conocen o noso patrimonio natural, o noso patrimonio tamén artístico, etc. E aí non hai ninguna dúda. Os desbroces. Nada, sei que algunha queixa nos trasladaron de que quedou algunha cousa sin facer. O 100% da totalidade do Concello é inviable facelo, xa sabemos. Este ano aumentamos o gasto e mecanizamos máis traballo para poder chegar a máis superficie. E bueno, sí que é verdad que ainda nos quedan unhas cousas. Sí que tamén estou facendo outro traballo de seguimento que é inventariando, bueno, como vistedes xa, todo o que se iba a facer, e agora estou registrando todo o que se fixo con fotografías e con todo para que non quepa dúda dos traballos. Pero sí que é certo que quedan algúns traballos que cerrar e me encargarei de que se cerren antes de que termine o ano. Bueno, pois, para cerrar, tamén dicirche, Marcos, que tú xa o sabes, que dimos con todo tipo de detalle, o gasto tremendo que fixo este Concello de Desbroce, que son 90.000 euros. E que ese gasto non está, digamos, compensado por unha ordenanza que paguen os veciños, non? Que recordocho que a lei obliga, cando tú generas un servicio, a ter unha ordenanza para cobrar ese servicio. Neste caso dos desbroces non se ten, pero son 90.000 euros. Eu isto, nestas reunións que a veces coincidimos alcaldes da zona ou de outros sitios, non? Como cando foi a entrega, digamos, da agenda esta local na Diputación, e expuxen que tiñamos que todos os alcaldes da provincia abordar este tema, porque non afecta a Carballeda, afecta a todos os alcaldes, e non son 5.000 euros, son moitos cuartos, entón temos que abordarlo en conxunto, porque o que non ten sentido que eu diga, como non podo gastar 90.000 euros nun desbrozo, e o do lado desbroce. Entón, é algo que tamén che pido que dentro do teu propio partido tamén o comentes, entendes? Que axudes, eu tamén o comento no meu, e cando vexo compañeros alcaldes, yo digo, e todos me dicen que teño razón, que algo temos que facer, efectivamente. Por nada máis, dar de novo gracias aos asistentes, á televisión do noso querido Carballiño, e decir que a partir de agora, Marcos, pois a ata tes en directo, en vivo, ao momento. E moitas gracias a vos tamén. E que pasedes felices festas. Igualmente.